Somos Carme e Amara e imos vos mostrar un cantiño da nosa casa de baño, que é o trocador, onde Amara troca os cueiros. Realmente isto foi un exercicio de reciclaxe de móveis, porque este móvel é un móvel antigo, que é unha secretaria, que ten aquí dúas gavetas, non? Ves aquí unha, onde guardamos así as cousiñas de higiene dela. Aquí temos un colchonciño con un lenzol destes así absorbentes. Mostrovos entón unha das palabras que tamén queríamos falar a Mara e máis eu, así máis converxentes e do galego internacional, porque nós aquí dicimos cueiros, mas no galego internacional dicimos fraldas. Temos aquí de dous tipos. Este é descartável, porque é nada máis de un uso, non? Usas unha vez e despois deitas no lixo. E aquí temos outras máis coloridas. Esta, por exemplo, ten bicho preguiza aquí. E estas son de algodón. Podes metelas na máquina de lavar e teñen máis de un uso. A parte diso temos por aquí máis cousiñas, pois un body, porque sempre convén ter a man, por se suxa a nena, e unha esponxiña tamén. Entón, ata aquí vai a nosa lizón de hoxe sobre algunhas palabriñas de léxico de bebés e higiene.